A subdelegada do Goberno na Coruña visita Rianxo para participar na Xunta Anual de Seguridade. Alí, xunto co Executivo local e as forzas da orde rianxeiras, puxeron o día a situación da vila e o índice de criminalidade. Rianxo celebrou hoxe a Xunta de Seguridade que cada ano levan a cabo as forzas da orde responsables da vila, o Concello e o Goberno de España. Un encontro no que se fixo balance da situación que atravesa a localidade en canto ao crime e na que se abordou a estrategia a seguir nos meses de verán, cando máis persoas haberá no municipio. A xuntanza busca, ademais de dar conta da situación de Rianxo, reforzar o traballo conxunto entre os diferentes estamentos de orde. E ten, como dixo, eses dos obxectivos prioritarios. Por un lado, dar conta de cal é a situación dando o punto de vista da criminalidade do noso Concello, como foi este último ano, que aspectos preocupantes xurdiron, que actuacións se levaron a cabo para resolvelos ou que outras hai que levar a cabo no futuro. Non? E por outro lado, aproveitamos tamén, tendo en conta o momento do calendario no que estamos para facer unha previsión de eventos que imos ter durante os próximos meses, de festas, de aglomeracións de persoas, etc., para tamén no marco destes levar a cabo aquelas actuacións coordinadas entre os distintos forzos e corpos do Estado para que todo saia da mellor maneira posible e que a seguridade sea o imperante, non? Entón, Rianxo destaca por ser unha das localidades máis tranquilas da contorna. Así o demostra o índice de criminalidade que cada ano reflicte o clima que se vive nas rúas de Rianxo. Afortunadamente, en términos xerais, ven sendo así nos últimos anos e este ano non vai ser o contrario. Os datos que temos aquí en Rianxo son bons, son datos que nos indican que o traballo do que falo, que é o traballo coordinado entre as distintas forzas e corpos de seguridade do Estado, que está dando resultado e que nos fala de tasas baixas en comparación con outros niveis, non tanto da provincia como do Estado ou incluso no ámbito da comunidade autónoma. Entón, os datos son positivos, pero non se pode en ningún momento baixar a garda. Temos que, para isto sirven este tipo de xuntanzas, poñer sobre a mesa o que haxa que correxir. A subdelegación do Goberno participa nesta Xunta de Seguridade para atender pontes entre as forzas da orde e fomentar a colaboración entre os diferentes corpos. Es que teñamos ao longo do verán e que remataran no mes de setembro coa Virxe de Guadalupe. Neste sentido, en primeiro lugar, manifestar esa boa colaboración existente entre as forzas e corpos de seguridade, no noso caso a Garda Civil coa Policía Local, esa boa colaboración, como di o alcalde, se reflexa nos datos, non? Eses datos que nos dicen que a taxa de criminalidade no caso de Rianxo está moi por debaixo da taxa provincial e da taxa autonómica, e logo que temos un bo indicador en canto a resolución de delitos, o cal, ao final fai que esa sensación de seguridade en Rianxo sea unha boa sensación.